O equipo encargado das zonas verdes de Chantada, integrado por catro traballadores, incorporou nestes últimos días novo mobiliario de colleita propia aos parques e xardíns. Novos bancos e aparcadores de bicicletas, feitos con materiais reciclados e madeira reaproveitada, súmanse agora aos que xa llamos áramos hai algún tempo. Desde a área de parques e xardíns intentamos eh, aproveitar os, os recursos que temos, eh, sacamos eh, a semana pasada algúns bancos feitos con eixes de carro, un aparcamiento de bicis, papeleiras, bancos, é dicir, dos árboles que van morrendo, que van quedando secos, por levámoslos ali para o noso baixo, e cando chove, en inverno, e cando hai horas por aí que non valen para facer moita cousa, pois traballamos dentro, e sacámoslos ahora. Estes elementos distribúense entre a zona do San Goñedo, o Paseo Fluvial, o antigo Campo da Feira, o Muño ou as Piscinas e pronto estarán acompañados de novo mobiliario procedente dos mesmos creadores.